Traballei moitos anos como músico. Tengo unha vida moi bonita, a verdade, moito viaxe, moita xente, pero polo camiño tamén ias perdendo moitas cousas, ias deixando, vida familiar e amigos, xente. Así que, cando se deu a oportunidade para a alegría da miña moza e alivio da miña hernia discal, dixen, deixamos a guitarra e empecé a escribir. A primeira persoa que lê sempre cada cousa que escribo é a miña parella. Nos máis dos casos vai ben, case sempre son eu que durme no sofá e a veces ten que dormir ela no sofá. E cando teño que reescribir a página. Sinceramente, Marta debería ser o nome que aparecese na cuberta. Ás veces non sei se a carón do meu ou antes do meu incluso. Nunha conversa destas, falando sobre, o que estábamos lendo cada un de nos agora, o que nos gustaba de cada libro, o que non nos gustaba, o que botábamos en falta, foi como saiu a idea de decir, a mí encantaría atopar un libro no que pasase isto, no que tivese isto, no que se contase desta maneira, no que tivese esta voz. Ese foi a xénese de, o que logo foi Os fillos de Mar. Intento escribir dunha maneira que sexa unha especie de diálogo entre o libro en sí e o lector, de querer comunicar con eles, de xogar a encher un espazo que a mí me dá a sensación de que na literatura galega non estaba moi practicado, non? Como era todo este xogo dos bestsellers. Son de Vigo e ali estaba moi... Todo o mundo coñecía a historia dos galeóns de Randea, a lenda do ouro, de onde estaba, de se estaba no fondo das rías, se o levaran os ingleses, todo isto. Pois, a verdade é que ali había un caldo de cultivo enorme para construir unha historia. Isto pasábame a min tamén, a primeira lectura que faz dun libro, sobre todo cando recibes no instituto, é esta. Ostras, que gordo! Vendo que rapidamente se pasa ese primeiro susto, tan pronto como pasas da primeira páxina, e que a xente que lle gusta, que funcione de maneira natural, que sexa fácil de leer, que sexa asequible, que non teñas que ir ao dicionario, este tipo de cousas. Se ademais resulta que eses lectores son xente nova, mellor que mellor, porque vos sodes os que ides decidir como vai ser o día de mañá. E, para min, que vos me convidedes xa sexa a ler o libro ou logo a participar neste tipo de cousas, para min é un regalo enorme porque ven cargado de futuro, claro. Chámame Pedro Feijóo, son autor de Os fillos do mar e convídovos a ler este libro porque o que aquí vos traio é unha especie de xogo, un deses libros como eses milleiros de bestsellers que tanto funcionan por aí fora, pero esta vez contado dunha maneira distinta, con elementos do país, da terra. En vez de contar en galego unha historia que podría ter pasado en calquera lugar do mundo, o que imos facer é contar unha historia galega que se podría levar a calquera lugar do mundo. Estaba grabando, ¿no? Sí, sí.